Estamos ahora mismo con un grupo de alemáns cos que estamos facendo un intercambio, un total de 17 alumnos e 17 nosos do IES número 1. É o segundo ano que veñen, estamos moi ledos desta experiencia, desta intercambio de culturas, de aprendizaxe, grazas dende aquí a Lorena, que nos trae o Concello, nos vai a presentar, digamos, unhas cousiñas importantes da nosa vila para que o Carballiño non quede só en Carballiño e viase por todo o mundo. Encantados de recibir a estes alumnos que veñen dende Alemania, este xa é o segundo ano. Pois estamos moi contentos, moi agradecidos ao Instituto número 1 por esta iniciativa, que a verdade é unha maravilla que os nosos rapaces vayan a Alemania, que ora os nenos de lá veñan aquí connosco. Entón, pois, bueno, dende o Concello, pois nada, cando recibamos, decirlles que os imos axudar en todo o que poidamos, calquera dúbida, o único que queremos é que se vayan contentos e con moitísimas ganas de volver.